Benvidos a Santiago. Si nos últimos tempos estáse a focalizar moito a atención no xeito de medrar dos rapaces, dende que son nenos ata que son adolescentes ou entran na idade adulta. A verdade é que son incluso pois unha fonte de case, podemos convertilo nun xénero de algún tipo de programas e de moitas novas. Por exemplo, hai pouco escoitábamos ou líamos en diferentes medios se os nenos non estaban medicados en exceso. Para falar de todos estos temas, porque ao final sí que é un tema que a todos nos atañe, sexamos ou non sexamos pais, porque temos pequenos ao noso redor, pois imos falar cun experto. Trouxemos a Andrés Portovilas Núñez. Benvido, Andrés, que ti eres educador especializado en saúde mental. Exacto. Entón, por onde empezamos? Polas últimas novas ou... Bueno, por calquera dos dous, que che parecen a ti os programas de televisión donde se fan milagres en cuestión de poucos días cun cativo que teñe moito de espectáculo, moito de espectáculo, claro que sí, e porque ao final é televisión, poderíamos meternos noutro tipo de discusións que hoxe non veñen o conto, e a segunda pregunta, que era un pouco como eu presentaba, se están os pequenos excesivamente medicados. Vamos a ver, según as últimas estadísticas, sabe, por exemplo, que os nenos con TDAH... Trastorno de... déficit de atención con hiperactividade ou hiperactividade, depende do caso, ¿no? Sí. Pero se sabe que a gran maioría dos casos son reactivos, ¿no? Reactivos significa que son reactivos en unha situación familiar, unha situación determinada de tensión. En todo caso, os nenos, cando están moi tensos, pois non dan focalizado en atención. Claro, se eu eso non analizamos ese conxunto de que está pasando aí, pois evidentemente podo utilizar unha pastilla. É verdade que hai casos, poucos, eu na miña trayectoria coñecí un só caso de un neno que sí que había unha situación familiar moi complexa, pero ao mesmo tempo este neno sí que había unha hiperactividade que o neno non podía estar quieto. E a medicación sí o que tranquilizaba o suficiente como para poder focalizar. Nos outros casos non. Nos outros casos había unha situación determinada onde os nenos estaban moi alterados. No momento que te faz unha intervención psicopedagóxica ou psicoeducativa, normalmente en esos casos sí que o neno reacciona, pero claro, hai que velo dende esta perspectiva moi global, non somente traballar con nenos, non? Dende todos os ámbitos. O sea, claro, tío, que ves a dicir que casi é como unha obviedade, non? É que o neno non está posto aí polo concello, como se soe dicir, quer dicir, ao redor hai unha serie de circunstancias que seguramente estén a influir... Exactamente, e de todo tipo, que decir, de biolóxicas, antropolóxicas, sociais, familiares, que decir, eu cando un neno, un adulto, un adolescente chega a miña consulta ou a nosa consulta, eu primeiro que fago é tratar de crear un vínculo, para que se sinta seguro, tranquilo e este ben, non? E dende aí tratar de crear hipóteses, tratar de averiguar como se construiu ese cerebro, non? E por que existen esa serie de conductas. Claro, como se construye un cerebro? Que influye na construcción cerebral? Pois claro, hai que saber antecedentes familiares, psiquiátricos, si non, tal. E familiares. E non somente a construcción dese cerebro, sino a como foron construídos os cerebros desos pais. Digo a palabras pais, pero eu poño entre comillas que decir, nós como humanos nos vinculamos a un adulto. Ese adulto pode ser un pai, unha nai ou o veciño. Eu teño casos onde a figura dos pais e da nais, por que razón, están interferidas, nais con problemas de alcohol, pais non sei que, e sempre hai algún adulto que é o que fai esa figura. Se eu non teño esa figura, estou no vacío. Se non, claro que aí sí que pode haber problemas. Entón, quer dicir, se eu sei como se foron construindo, isto evidentemente é unha cuestión de proceso, esos cerebros, tamén podo entender que está pasando aí. Pero ti estás levando estos temas ao extremo, estás falando de casos moi extremos, pero hai pouco escoitáballe a unha coñecida, que tiña un problema cun dos fillos, que na casa era un rapaz do máis normal, e na escola, que estaban a piques de expulsalo, porque a cousa era complicada. Vale. Claro, e en principio,
quero dicirche, cada un sabe o que pasa de portas para dentro na súa casa, pero bueno, nin a coñecida tiña un problema de alcoholismo, nin o home, quero dicirche que non había o que se pode entender como unha familia desestructurada. Vale, é verdade que tes razón que a veces, o sea, non sei este caso, non quero decir, non? Pero é verdade que eu tamén tanto as familias que aparentemente son familias non desestructuradas, pero sí que hai un trastorno narcisista por parte do pai, onde un narcisista somente pensa en él. Entón, por moito que quera cuidar a ese fillo, hai unha imposibilidade. Máis difícil é cando a nai é narcisista. Como lle dis a un pai, ten vostede un trastorno... Claro, é que eso é complicado. Claro, non lle podes dicir. Claro. Ti tens que sabelo e traballar con esa dificultade. Porque claro, que se non traballas con todo esas variables, claro, podes estar dando mensaxes que son imposibles Porque de alcanzar. supoño que ninguén pensa que é un mal pai ou unha mala nai. Non, claro, ninguén. Ese é o problema. Claro. Quer dizer que non nos cuestionamos. Porque aparte, te voy a contar un caso. Non un caso directamente que le veo, pero que me parece un caso moi interesante. Levo non unha compañeira, e isto era unha señora que viña polo fillo. O fillo tiña 17 anos en aquel momento, era un neno que pasara un proceso moi complicado, estivera moi gordo, despois alcanzou moitísimo, tal, e se empezaron a enterar que empezaba a ter problemas graves no colexio, graves de pegar, empezaba a pegar. E tal. De violencia. De violencia, sí. Pero se decataron que eran defensivos, ¿no? Bueno, vale, non sei que estaba pasando. Bueno, este neno tivo un acoso terrible e nunca dixo nada. Por que? Pois non se sabe, que decir, a veces na propia rutina do día a día de traballar, de vir, de non sei que, non sei canto, os fillos están aí, e comen, están máis ou menos, e vas tirando, non? Bueno, pois anos despois empezou tamén a desenvolver condutas un pouco extrañas. Bueno, despois de todo isto, a pouco tempo, o rapaz comenta en casa que é gay. Entón, bueno, vale, ojo, tranquilo, non pasa nada, te aceptamos, tal, non sei que, non sei canto. Bueno, despois deso, un día me encontrei a nai no autobús e me dixo, mira, estivo un ano na habitación metido. Fatal. Non había maneira que se levantara nem nada. Eu me acordei de ti, un día que faláramos, e me dixo, ti respeta o seu ritmo. Non esperes que vaya a pasar, ti respeta. E de repente, cando pensei en eso, vin a un ser humano débil, non a un fillo, non a unha persona que eu quería que fora, non, a un ser humano que necesitaba a miña axuda. E eu o respetei. E pouco a pouco, el foi, eu sei, pero así, o neno está estupendo, está traballando, está genial, está moi ben. A veces hai, claro que é moi difícil. Aguantar Sí, a tensión que sí. pode ter un pai ou unha nai de ter a un fillo un ano metido nunha habitación, claro. despois de todos os procesos. Insistimos que ningún dos procesos sería un proceso fácil. Claro. Ti que pensas destes programas que crean un espectáculo do cambio? Ou realmente non existe ese cambio? A ver, é que creo que nos venden, nos ensinan unha parte. Eu teño visto algúns auténticas salvaxadas. Sí, por eso, que decir, unha, eu creo que ese tipo de intervencións non valen para pouco. Dúas, creo que hai un estudio previo de como é a personalidade dese rapaz para que non haxa un salto, porque se alguén é, eu que sei, tes un trastorno límite, que en moitos casos destes rapaces hai trastornos por aí que ainda non emerxeron de todo, ou non se poden diagnosticar de todo, pero evidentemente hai cosas que están pasando, e un rapaz límite, non sei, te pode facer un animal a un momento determinado, entón hai que ter moita tranquilidade. Entón, se o levas a extremos, a ver que pode pasar no extremo, non? Sobre todo polo cuidado del, non é polo teu, senón é por el, non? Ben. E despois que debe haber un traballo con el por detrás, de vínculo, para que el vaya entrando en ese tipo de cousas. Eu veno un par de veces este tipo de programas, non sei que recorrido teñen despois, non sei, habería que tal. Si, que diga, os que estudian estes temas, que son a roda do cambio, duran 2 anos. Dende que nós empezamos un cambio hasta que realmente está fixado son 2 anos. 2 anos é o tempo. Eso é o proceso biolóxico, en xeral. Son os procesos biolóxicos. Se eso non se respeta, vale, pois podes facer cousas. O sea, cando empecemos un cambio, isto que se di tanto dos 21 días, realmente os 21 días que como comezo, non? O punto de partida. Exacto. 2 anos. 2 anos. Calquer tipo de cambio son 2 anos. Cando empezamos a terapia, eu te explico estos países, cando empezo a terapia con algún rapaz, vamos a ver resultados aquí. Evidentemente, no proceso claro se ven cousas, se ven os microcambios, non? Claro. E cando empezan os microcambios, con os pequenos lixeros cambios que tal, aí vemos que empeza a funcionar. Realmente os cambios importantes se van a ver despois. Hai rapaces que por eclosión, que de repente, non sei, eu traballo agora con un rapaz que nos estudios non había maneira, pero non eran os estudios, eran xeral, había algo por aí, bueno, neno con unha
vida de pequeniño moi complicada. Este verán pasado, lle quedaron 6. Pois non sei que pasou no verán. Chegou a setembro, aprobou todas. E dende aí, cambio radical. Está sen. Pero es que non somente nos estudios, está sereno en todo, está máis tranquilo, máis non sei que, está facendo deporte, está tal, está como máis confiado, máis... Hai nenos que son moi poquinho a pouco, claro. Moi poquinho a pouco, e tamén depende moito do espacio, que decir, hai un rapaz tamén que traballo, que eu sempre dixen, este rapaz non é listo, é super listo, o que pasa é que non está no sitio adecuado. Este neno, que decir, con un maltrato severísimo, pero severísimo cando era moi pequeniño. Cambiou de cole, porque evidentemente ese colexio non era o que el necesitaba, e agora es que non vai ser sobresaliente. Ás veces supoño que lles dá medo aínda a día de hoxe, que, bueno, sí, claro, se os adultos aínda teñen pudor para dicir vou a un psicólogo, vou a un psiquiatra, vou a un terapeuta, imaginemos o que é, imaginemos non é a realidade, canta xente coñecen que de repente verbalice que está a levar o seu fillo a algo relacionado ca saúde mental, ou canta xente. Claro, pero o que non somos conscientes é que o que estamos a agochar hoxe en día pode facer que sexa un adulto moi triste ou un adulto con unha vida moi complicada. Exacto, que aí está, que decir, é o que nos falábamos antes, o comentei o tema de aprobar. Que significa aprobar? Aprobar significa que tes boa memoria a corto plazo. Xa está, non significa nada máis. Claro. Non significa que vas a ser un adulto ni máis feliz, ni mellor, nin nada. E pode, a veces, detrás de eso, estar oculto un trastorno. Porque os que son obsesivos van a probar todas. Menos obsesivos, porque claro, falábamos antes do TDAH, e despois tamén está o famoso TOC, non? E que hai cousas como que incluso era, sin ser ninguna maravilla, non? Pero como que algúns pais casi que presumían o meu neno é superdotado. Sí. O meu neno é hiperactivo, non? Pero, bueno, un TOC, xa estamos falando de trastorno de obsesivo-compulsivo. Nenos obsesivos. Ti prefires marcar, máis que o TOC, nenos obsesivos? Claro, porque o diagnóstico, eu non son psicólogo, polo cal non diagnóstico, a mí me veñen diagnosticados, e dúas... Vos traballades nun grupo de... Exactamente, con psiquiatra, psicóloga, entón a mí me veñen... O se eu estou vendo que pode haber algo, o derivo a psicóloga para ter un diagnóstico se é preciso. É verdade que o diagnóstico te sitúa, pero tampouco é que te sitúa, pero depois está todas esas variables, non? E a veces, que decir, non teñen todas as características para diagnosticalo, senón algunhas. Claro. ¿No? Entonces está como en medio, ¿no? E a neos que eso é un obsesivo e que hai que aprobar por encima de todo. Bueno, a ver, con calma e tranquilidade, claro. Decir, a ver que está tapando esa obsesión, ¿no? Que hai detrás de todo eso. Que pasa? Que como o sistema educativo busca isto, pues pasa desapercibido, ¿no? En nenos con situacións moi dramáticas. O bo, a veces, eu empecé a tratar un rapaz que facía cosas moi extrañas, pero moi extrañas, como pasear con caretas. Pasear con caretas? Sí, pola praia, el solo. Cosas un pouco extrañas, sí. Que en principio, un neno raro, pero os pais viñeron porque empezaba a suspender. Ajá. Eso tamén di moito da sociedade, o sea, claro. Os pais non acuden a un terapeuta porque, digo, a un educador ou un psicólogo porque o neno pasee con caretas pola praia, que de principio, bueno, o que é normal e non é normal é moi amplo, pero bueno, supoñemos que había outros comportamentos. Exactamente, é unha conducta, por lo menos, o sea, que te está pasando? Claro, pero van porque suspende. Claro, eso é o desencadenante, que eso sano, a veces. O sea, se suspende, que ben, porque si suspendes é porque te está interferindo, se interfire, suspendes. Entón, te axudamos ou entre todos vamos a intentar a ver como solucionar isto. Si non suspendes, a ver que adulto eres. Claro. Porque pode haber aí un... Entón, foron con neno? Foron con neno, e neno sí que se estaba estruturando un TOC, pero moi obsesivo. O que pasa que o pai tamén ten características obsesivas, entón estaban aí, ¿no? E vivir con unha persona obsesiva é moi complicado, moi complicado. Bueno, vamos mellor, pero ainda estamos en proceso, porque é un traballo co pai, un traballo ca familia, un traballo con todo, non é fácil, non é fácil. E non é fácil deixar de escoitar a Andrés, porque a verdade ten unha chea de cousas que contarnos. Non remata aquí a entrevista, facemos un pequeno parón e continuamos a falar con el de todos os problemas con moitas solucións que hai ao redor da infancia.
Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na librería Couceiro a orde dos libros foi o peso. Sí. Básicamente, porque este é o máis grande o primeiro. E entón dixemos, nada, é o primeiro pasarche para que despois tamén che fai de base. É que Galicia necesita peso. Efectivamente. Necesita non. Xa ela de por si ten peso. Efectivamente, entón, pero... hai que dicilo ben. Claro, xa ten peso, pero o xeito de recoller Galicia ten moito máis peso. Ten que ser pesado, non, ten que ser, si comezamos. Que acabamos un xardín hoxe. Galicia de Ricardo Grobas, publicado por Belagua. Todo un mundo. Trátase dunha edición fundamentalmente fotográfica, pero bueno, os pés de foto e todo veñen en galego, en castelán e en inglés. Pero a verdade é que é un percorrido pola nosa xeografía. A min, desde logo, hai fotografías preciosas. Bueno, sobre todo cando, por exemplo, pasas de Ferrolterra, por exemplo, Sancares, que parecen dous mundos completamente diferentes e están todos no mesmo lugar. Isto é o típico exemplo, mira, as torres de Catoira, por exemplo. E a illa de Cortegada, claro, abrindo de casualidade, Bueno, non teño moi claro se abriches a casa de da miña avó casualidade ou... Aquí no medio. Mira, iba a dicir unha cousa e é que ao principio de todo pon... A ver... Que pon? Aberto ao mar. Claro, aberto ao mar. Porque realmente os 1500 kilómetros de costa que ten Galicia, digamos que é unha das cousas máis reseñables, non? É o que marca un pouco. E entón di que eso, que está aberto ao mar porque está prácticamente rodeada casi, non de mar. A mitad da súa costa, a mitad dos seus límites son costa e é unha das partes máis importantes que temos. E incluso que dentro desa costa é moi distinta. Hai tanto acantilados impresionantes como, digamos, praias máis suaves a nivel... Estaba a ver que todas as fotografías son de Ricardo Grobas e que as imaxes todas desta publicación pódense adquirir, se alguén lle gusta algunha en especial, pódense adquirir ou no propio fotógrafo ou na web do propio fotógrafo, ricardogrobas.com, ou enviando unha mensaxe á editorial. Que está moi ben. Isto é o típico exemplo desto que facían tanto os americanos ou os ingleses, os table books, non? Que xa falamos deles. Libros para ter en riba da mesa e que un día de cando en vez, botas un vistazo, a ver por calquera sitio. Que bonito o castillo de San Felipe, por exemplo, tamén, toda esta fotografía da ría de Ferrol. A Quintana, a Catedral, a verdade é que a Cidade da Cultura, o Courel... O que diste o cambio entre o Courel É que non ten nada pero que ver. moita auga entre a costa e os ríos. Moitas Galicias nun só libro, que é este, Galicia, de Ricardo Grobas, todo un mundo. Ten moi boa pinta ese. Sí, eu, mira, non rematei de lelo, pero sí ando aí. Sí. A morte de Valle Inclán, o último esperpento. Xa o concepto do libro, a concepción do libro xa é curiosa. Bueno, era o rei do esperpento, claro. Non? E entón, pois, a súa morte, o que fan é Carlos Reigosa e Javier del Valle Inclán, que é o seu neto, principalmente, eles os dous, son os que dan dúas visións complementarias dos últimos meses de Valle Inclán. E José Monleón, que era un director de teatro. Valle Inclán está enfermo de cancro, ven a Compostela a que suceda un milagre. Sí, en marzo de 1935 chega a Santiago, que a idea esa de intentar recuperarse un pouco da súa enfermedade. E hai cousas que non, evidentemente, pois falece o 5 de xaneiro do 36. Hai 80 anos, antes botaba a conta, hai 80 anos da morte de Valle Inclán, e tamén dicías ti que corteiche, perdón, o crítico de teatro José Monleón tamén fai como Sí, fai unha introdución do que significaba, pois, Valle Inclán naquela época, que Valle Inclán o gran valor que ten foille concedido, digamos, a posteriori, porque mentras el vivía tivo moi pouco recoñecemento do público e da crítica. Que grande a obra de Valle Inclán. Hai unha cousa que me chamou a atención dentro, é que
non nin Carlos Reigosa nin Javier del Valle Inclán, sino posto en boca de varios dos persoeiros que pasan pola obra, decían que se non chega a falecer o 5 de xaneiro de 36, o máis probable que Valle Inclán fose dos que rematarán mortos durante a Guerra Civil. Como outros tantos como outros escritores, Mira, sempre estamos acostumados a ver fotografías de Valle Inclán ca barba blanca, e aquí hai unha fotografía de Valle Inclán ca barba negra. A morte de Valle Inclán, o último esperpento, un libro escrito a dúas mans por Carlos G. Reigosa e Javier del Valle Inclán, e cunha introducción dun crítico teatral que José Monleón é un experto na obra de Valle Inclán. Imos rematar con dúas cousiñas. Sí. Primeiro, unha que, bueno, pouco ten que comentar, pero realmente vale a pena. Me parece unha edición... A edición xa está cuidada, pero aparte o libro é moi bonito. A edición é preciosa. A Mesa pola Normalización Lingüística sacou un primeiro volumen que se titulaba o Abecedario, entón era un dibuixo identificado con unha palabriña que comezaba cada un polas distintas letras do abecedario. E agora fai o mesmo, pero coas aves. Ajá. É dicir, andoriña, bubela, acilenta, bubela... Fai un percorrido con dibuixos de Carlos Silvar polas aves galegas, pois co seu propio nome, que moitas veces tampouco coñecemos os nomes... Papuxa das Amoras, por exemplo, hai nos que sí, mira, que Cubuxa, sempre foi Cuco... unha palabra como un insulto, non? E de repente o nome dun paxaro, non sabía. Estorniño. Ferreiro Abelleiro. Verdade que é unha edición maravillosa, preciosa, delicada. O deseño de Diego Núñez e Marcelino Cajeao, a coordinación de Mónica Pazos, dicías ti, a Carlos Silvar son as ilustracións. Sí. É unha auténtica maravilla este libriño da Mesa pola Normalización Lingüística que se titula As aves e simplemente eso, debuxos de aves. Coñecer as nosas aves, que moitas veces non sabemos o nome... Sí. E que isto está nese terreno inclasificable de literatura xeracional. Para todos, efectivamente. E rematamos con un contiño, O día que choveu do revés, de María Canosa, con ilustracións de Dani Padrón. E choveu do revés porque as nubes cansáronse de que elas estar traballando seguido. E chove que chove, para que haxa a erva medre verde, para que o millo medre, as berzas, todo. E despois o sol, calor a esgalla e as cousas volven a secar. Entón cansáronse. E que fixeron unha folga xaponesa. Empezou a chover, pero non miraron que pasaba debaixo con tanta auga. Entón, despois aparecen algúns problemas que hai que solucionar. Vale. O día que choveu do revés, de María Canosa, unha muller, vou ser un pouco exagerado, pero que todo o que fai no ben. Fai varias cousas e todo o que fai no ben. Pois María Canosa con ilustracións de Dani Padrón, O día que choveu do revés. Tamén tiñamos esta maravilla que se chama As aves, da Mesa pola Normalización Lingüística, diferentes paxaros, co nome que lle corresponde. A morte de Valle Inclán, O último esperpento, de Carlos G. Reigosa, e o neto do autor, Javier del Valle Inclán, cunha introducción de José Monleón, e este libraco, que Galicia, de Ricardo Grobas, todo un mundo, son fotografías sobre o noso país, a verdade, unha auténtica maravilla. Para min. A ver a vindeira semana. A ver. A vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar con Andrés Portovilas Míguez, que é educador especializado en saúde mental e traballa moito con nenos pequenos. E ao redor da infancia, a verdade que hai pois moitos runruns, moitas historias que, bueno, era unha excusa perfecta para vir a aclaralas ou a clarificar un pouco certas cousas. Por exemplo, as altas capacidades, que é algo que se está a falar moito últimamente. Que é exactamente as altas capacidades? Ou que son? Que son? Bueno, pois son nenos con... Pero estos non son os superdotados. Sería como, os superdotados serían unha escala maior, depende do CI, sería unha escala maior, e os altas capacidades son nenos que estarían por encima dunha capacidade media. E o que serán estes nenos, cando me viñen, son nenos que teñen unha capacidade de absorber información maior do que está normalizado, entre comillas. Que pasa? Que tamén son nenos que absorben moita información, pero depois non a saben procesar de forma adecuada. Claro. A nivel emocional teñen moitas dificultades, ¿no? Porque eles ven, observan, pero que fan con todo isto, ¿no? Son nenos que se cuestionan cousas que normalmente un neno non se cuestionaría, ¿no? Teño un neno, por exemplo, que constantemente pregunta: por que vou a clase?
E non lle vale unha resposta que non simple. lle vale, porque Claro. el ve perfectamente que non lle vale para casi nada. Porque el, aparte de ir a clase, pois, está facendo unha revista. El, no, tal, a maiores está facendo un xogo de non sei que. Quer dizer, el é donde aprende, é donde o seu cerebro o recompensa constantemente con dopamina, por nos que a vez que facemos algo que nos vale para sobrevivir, nos recompensa o cerebro con dopamina, e el donde realmente está aprendendo, porque aprender é tocar, é ver, observar, non é memorizar. A mí pasoume algo hai pouco cun adolescente que ia a suspender matemáticas e eu dicía, pero tes que estudiar, tes que aprobar, e me dicía, a ver, a día de hoxe, para que che serviron a ti as derivadas? E claro, e son estas respostas que no teu caso, nun caso concreto como o meu, cara a la boca e fas mutis, intentas facer mutis. Pero teñen razón, que decir, claro que sirven para algo. Pero yo dixen, pero as regras de 3 toda a vida, Claro, pero é complicado. É complicado, porque ten, o sea, o coñecemento, que non é que a escola non valga para nada, non é verdade. O coñecemento, claro que está aí e é bo, pero ten que saber para qué. Que decir, non somos o produto de un proceso histórico, evolutivo. Nós facemos cosas que facían os romanos. A Revolución Francesa non está influindo agora a nós, a Revolución Industrial, pero eu teño que saber por qué. Claro. Si eso está fora de min, claro, un coñecemento que está aí, pero non o lazo, e non me sirve a min para nada. Non estánse cuestionando constantemente. Claro, entón, eu teño razón, que decir, para que necesito isto? Pois sí, eu trato de explicarlo, que decir, trato de enlazar, ¿no? Cando le estudian algo que sí que se pode enlazar, hai cosas máis complicadas, ¿no? Hombre, as ecuacións de segundo grado, eu sei que naceron por algo. Claro. E supoño que hubo alguén que se cuestionou que necesitou eso. Explícame por qué. Se necesitaron en un momento determinado, non me obligas a saber algo, ¿no? E aparte, bueno, as matemáticas se explican horriblemente mal, horrible, quer dizer, quizá do peor, ¿no? Pero bueno, eso tamén sería outro tema, que sería a escola, a formación do profesorado, que eso xa sería, bueno, outro tema, ¿no? Que, bueno, que ahora parece que queren un pouco meterse aí. Pero as altas capacidades parece como que durante moito tempo moita xente era casi... Supoño que despois desa democratización da escola, non? Despois da dictadura, que todo o mundo tivo acceso a unha educación gratuita, unha educación de calidade, había que pedir algo máis, non? Foi o momento que todo o mundo quería que os seus fillos tivesen unha carreira, 2 ou 3. Había unha casa na praia, tamén unha carreira para cada membro da familia, e o momento en que había algo máis, ese algo máis era que o neno tiña que ser o máis listo, porque se confundía superdotado, naquele momento que era como se chamaban, con ser máis listo. Sí, non sei por qué. Quer decir, cantas xente coñecemos, ou polo menos de notas boísimas na universidade, como tal, que despois non son xente, bueno, así, que decir, falas con eles, a súa capacidade de entender esta complexidade é un pouco relativa. Que hai que diferenciar entre complicado e complexo, non? O complicado sería, pois, facernos a declaración da renta, que é algo complicado, pero complexo é entender todo este tema que é difícil, ¿no? Porque tamén cuestionar as nosas bases como sociedade, hasta como construímos, ¿no? Todo isto, ¿no? Entón, é difícil. E sí, que decir, a veces, que decir, os pais como familia tamén hai unha presión excesiva, que decir, hai o tema da culpa, ¿no? Que decir, hai profesores, creo que bastantes, a mí non sei, pero teño que as notas famosas que le mandan. Se movió de la fila. Claro, e a nai que va a facer con isto? O sea, que quere decir con isto? Aí poñemos en xogo a falta de formación dese profesor para poder manexar eso. E manexar isto, as altas capacidades, un rapaz que non sei que, hai sistemas que se estaban inventados no século XIX, que decir, isto non é de agora, que decir, a Montessori xa estaba ali, que xa temos formación suficiente, magisterio te forman con isto, que pasa que tens que aplicalo, claro que costa. Entón, que decir, no fondo é unha cuestión de respeto, porque estos son nomes, son palabras, que decir, altas capacidades se pode tenernos con altas capacidades, pero asociados a unha depresión. Pero isto tamén... Ou asociados a Dios que. Neste momento, que parece que tamén está de moda que cando estudas algo tes que viaxar por medio mundo para formarte en xeral, non estou xulgando, estou falando algo que está como en tendencia. Tamén parece que os nenos necesitan facer 20.000 cousas. Unha vez que rematan realmente hai nenos que érguense ás 8 da mañá, paran a descansar, bueno, cando se meten na cama ás 9 da noite, así é toda a súa semana, ou polo menos 2-3 días a semana. Sí, a ver, nós tamén temos
Nós como humanos evidentemente ordenamos o mundo e como tal a nosa sociedade fai así. E nos dividimos entre tempo de ocio e tempo de traballo. O noso cerebro non. Eso é a nosa historia personal. Cando nos vemos que un neno está xogando, creemos, non sei que hai unha idea de que perde o tempo. Todo o contrario. O neno cando xoca colle un trozo do mundo, o ordena, o asimila, e o devolve e colle outro trozo. E en ese coller, e en ese ir xogando, non? El vai creando capacidades para poder enfrentarse a él. ¿No? Si ese espacio non existe, vamos a ter un adulto maior con discapacitado para poder afrontar o social. Eu leí hai pouco que non era nada malo aburrirse. Para nada, é boísimo. O inconsciente funciona desa forma, que é dicir, o consciente é un procesador de información, procesa moitísima información. Eu como traballo, como fago que eso se ordene? Pois ou me aburro, ou non sei que, ou fago algo manual. Ou, por exemplo, eu limpo, é xente que ou cociño, que decir, algo que me leve, algo manual, porque nós somos a especie que somos porque movemos cosas, porque fixemos cosas, e non. E en ese ir facendo, que eu parece que estou despistado, que tal, o meu inconsciente procesa información. Cantas veces, a min polo menos me pasa, de estar non sei que de repente, pum, me ven unha idea, ostra, pero isto era non sei que non sei canto. Esos son neuronas que se están conectando, que antes non estaban e agora sí. Entón hai que deixar ese espacio. Se eu non me aburro, non vou a permitir que esa información se asente. Claro. E ver os pequenos, ou vernos incluso a cada un de nós, como seres individuais nesas intelixencias múltiples, vendo o mellor que temos cada un de nós. Un pouco que dicías, ti falas antes da declaración da renda, eu o mellor son, bueno, mellor non, é unha realidade, eu son incapaz de facer unha declaración da renda. Supérame, como outras moitas cousas. Sí, claro, hai cosas que somos... Unha absoluta incapacidade. Pero teño outras virtudes, lógicamente. Claro, é que está, que dice... Non potenciar o bo de cada un de nós. E non facer foco, que eso, non sei se é moi galego ou é moi do ser humano, de facer foco no... É moi do occidente dunha sociedade moi determinada, que dice, non é noso. Todos, absolutamente todos os seres humanos nacemos con capacidades para algo en concreto, non? O que pasa que temos que, digamos, averiguar cales son. E temos que crear un espacio onde o rapaz averigue cales son. Hai nenos que xa nacen con unha predisposición xa para algo determinado e outros que non, que están en proceso de búsqueda. Hai un libro, que agora non recordo o autor, que é O Elemento, que é o elemento que é o que a min, que eu nacín para eso. Eu me beso aquí, donde eu son plenamente genial en isto. É o meu traballo, sí, o meu traballo, pero realmente me apasiona o que estou facendo e o que dá sentido á miña existencia. Porque se eu non teño ese sentido existencial, onde estou? Claro. Onde me quedo? E todos os enanos, e todas as persoas do mundo temos eso. O que pasa é que hai que crear ese espacio. Claro, como se crea? Pois habrá que facelo de alguna forma por unha cuestión puro de respeto, ¿no? Que se eu non respeto a un neno, non se va a respetar, e non va a respetar ao compañeiro. En ese cuidado. Como chegan, e xa é o final, como chegan... Te quería comentar o de mitosa tamén. Sí, dime ti entón. Sí, non, que un pouco falando desto tamén estamos intentando crear en Santiago unha asociación que vas a chamar Imetosa, que en Swahili significa basta xa, que un pouco va a ser focalizada a este tema, non? Vamos a entender primeiro cos adolescentes, que nos parece un dos sectores máis abandonados, porque parece que ter un fillo adolescente parece que é unha enfermedade, a ver se lle pasa rápido, ¿no? Evidentemente... Bueno, estaba a famosa frase de Wilde, que dicía que o mellor que ten a adolescencia que pasa. É que pasa, sí, claro. Pero é unha crisis biolóxica, non é unha crisis biolóxica. O cerebro, digamos, sufre unha transformación alucinante, non? Se que crean conexiones neuronales onde antes non había, que decir, e o neno moitas veces o vive como algo, bueno, a ver se me pasa. E eles mesmos moitas veces crean hasta unha separación entre eles. Quero decir, moitos nenos viven cousas que lle pasan como, debe ser raro que me pasa a min. Entón non o conto, o calo. Cantas veces vimos eso, non? E vais a chamar? Imetoxa. Bueno, pois xa temos outra excusa para que veñas ou veñades, claro, teñades dada forma a esa asociación, para que veñades ata aquí a contárnoslo, porque vai ser unha asociación aquí en Compostela. Aquí en Compostela, sí. Andrés Portovilas Míguez, moitísimas grazas por vir e por contarnos tantas cousas. Vale, pois nada, cando queirades. Xa ven, o mundo dos pequenos e dos adultos é moito máis complexo e con moitas máis solucións das que a priori podemos pensar que temos na nosa man. En nada estará, ou agardamos que este, esa asociación que se vai chamar Imetoxa.
Imetoxa ou metoxe? Imetoxa. Imetoxa, que en Soagili. Suajili quere decir basta xa. Marchamos, ata aquí o programa de hoxe. Están en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.